sí, Nina. Agora cha paso. Rapaces, a merenda. ¡Merenda! Hai un papeliño co voso nome diante de cada prato. Así saberedes de quen é cada un. Entendido? Perfectamente, Tupa. Eu teño que ir facer un recado. Volvo nunha amiguiña. Ata logo. Merenda! Ata logo, Tupa. Queredes merendar xa? Non, eu prefiro seguir xogando un anaco. Eu tamén. Pasa, Tutu. Merenda. Rapaces, eu empezo a ter fame. Eu tamén. Imos merendar. A ver que nos preparou Tupa. Pero, Nina, comíchelo ti todo. Ti! Será posible. Polo menos déixanos esas galletas. Galleta, Nina. Claro, sí. Comíchelas nosas e agora queren as túas. Pois diso nada. Agora quedamos nós con isto. Tranquilo, Tutu. Creo que sei o que pasou. Como Nina non sabe ler, non soubo cal de todos estes era o seu prato. A que foi iso? Sí. E por que non lle ensinamos a ler? Así non volverá a ocorrer. Boa idea. Queres aprender a ler? Sí, ler. Nina, estas letras son o R, o A, o F e outra vez o A. E todas xuntas forman a palabra Rafa. Ves? Igual que no letreiro. A ver, repite. Rafa. Rafa. Moi ben. Ese é o meu nome. Aí pon Tutu. Só son dúas letras, o T e o U que se repiten. Tutu. Iso é, Nina. Aquí pon Tutu. A ver, imos repasar. Que pon aquí? Nina? Non, Nina, aquí pon Rafa. Pero, Nina, se cho acabamos de ensinar. Hola. Vexo que xa comestes todo. Estaba rico. Sí. Iso pregunta yo a Nina, que xa papara ela todo o noso. Como? É iso certo, Pulguiña? É que entrou antes ca nós a merendar e como non sabe ler, non sabía cal era o seu prato. Polo menos xa lle confiscamos o seu prato, que aínda lle quedaban 3 galletas. Levamos un anaco ensinándolle, pero non hai forma de que aprenda os nomes. É que non é nada fácil aprender a ler, e menos aínda ensinar a ler. Todos os nomes teñen vogais e consoantes, e o primeiro que se aprende son as vogais. Nina, por que non probamos cunha canción? Déixame a túa tableta. Que? Gustouche a canción? Sí! Pois a ver, dime todas as vogais. A, E, I, O, U. Moi ben, Nina. Bravo, Nina. Moi ben, Nina. E o que fai que cada unha desas vogais soe diferente é a letra que vai ao seu ladiño. E esas son as consoantes. Fíxate neste letreiro. Ten 2 as, pero o primeiro vai coa letra R que soa rrr, e ao xuntarse coa soa ra. Segues, menina? Sí. E a segunda vogal tamén é un A, pero vai acompañada doutra consoante, que é a letra F, e soa f.
E o F coa soa fa. Dafa. Moi ben, vexo que o entendiches. Bravo por Nina. Bravo! Veña, imos repasar as vogais. Que vogal é esta? A. Non, Nina. É un E como en peixe. E esta? A. Pero non aprendiches nada. Xa cho dixemos, Tupa. É imposible. Eu xa estou canso das clases de lectura. Imos comer as galletas que deixou Nina. Non, galleta Nina. Ei, pero que cara, ti comiche las nosas. Galleta Nina. Nina. Tutu, linda, Dafa. Galleta Nina. E punto. Un momento. Así que sabías lelos perfectamente e tomaches nolo pelo. Será posible? Ven aquí. A ti vouche ensinar eu a ler. Nina!